Unha científica e unha peixeira foron as encargadas de introducir os cativos de Ribeira no apaixonante mundo do mar. A través da campaña Ti si que es un bo peixe da Xunta de Galicia, os nenos que asisten aos campamentos de conciliación aprenderon as vantaxes de consumir peixe, marisco e os seus derivados. Na actividade participou tamén a Concelleira de Cultura de Ribeira, quen agradeceu á Consellería do Mar que unha vez máis inclúa a Ribeira nestas actividades divulgativas e de fomento dunha boa alimentación. É un bo xeito de que os rapaces coñezan todo o que está relacionado cos ecosistemas mariños, pero tamén con todas as especies de peixes, de mariscos que se poden atopar mesmamente no mercado municipal, non? É verdade que nós xogamos con ventaxa porque os nosos rapaces están moi cerca dos produtos mariños, en moitos casos, pois os seus pais e as súas nais traballan vencellados a esa propia actividade no mar e, polo tanto, teñen un coñecemento se cabe maior que o que poden ter os rapaces do interior. Pero é verdade que lle ven estupendamente pois para coñecer as propiedades do peixe, para coñecer as tipoloxías, para coñecer o xeito no que se pode pescar as diferentes especies e ademais pois fomentar o que é o consumo de peixe e marisco, que ademais é tan necesario e tan bo para o noso corpo. Polo tanto, queremos agradecer á Xunta de Galicia que un ano máis nos teña metido nese calendario da campaña Ti si que es un bo peixe. O remate, María San Pedro fixolle entrega aos cativos dun agasallo que os acredita como bos peixes.